Quero incorporar, pois diríalle que todos os comenzos son difíciles. Se partes de cero vai ser super difícil. Partir de cero, se tes unha granxa que podas continuar con algo xa montado, unha base territorial, é máis fácil. Non hai condicións mellores no mundo laboral tampouco, en que sempre sobre todo a xente da aldea sempre che incita a que abandones isto por un mundo mellor, por traballar na cidade, e ao fin e ao cabo mellor que isto non hai. Eu estou moi contento co traballo que fago, e co resultado, e con cuidar un pouco do medio tamén, que se non é por as granxas en extensivo estaríamos perdidos, a verdade sea dita tamén.